Comezamos esta nova xa na escola. Nesta ocasión contaremos como levamos a cabo a Festa dos Maios e das Letras Galegas o pasado venres. O pasado venres 15 de maio todo o colexio festexou a Festa dos Maios e das Letras Galegas. Desde a escola infantil ata sexto, todos participaron na elaboración floral. En infantil, os tres grupos cubriron a estrutura dun maio piramidal, coas máis fermosas flores. En primeiro, elaboraron un maio, coa forma dunha serea, a serea Flora. Maio de primeiro imos vamos a o seu nome Flora e vive no Ancho Mar. O seu nome Flora e vive no Ancho Mar. Segundo e terceiro tamén fixeron o seu maio con forma de árbore. De segundos somos moi revoltosos, pero todos temos corazones fermosos. Fixemos este maio, esperando que neste maio cantamos ao sol. Hasta que os niños de nos dan, hasta que os niños de nos dan, na primavera. Cuarto declarou a súa festa floral. Celebrar o Día das Letras da miña comunidade. O Día das Letras Galegas e cantas poemas, rimas e cancionciñas das que saen maravillas. Maio festeiro e florido, maio soleado e fresquinho. Quinto, pola súa banda, presentou un maio con forma de barco veleiro e sexto, un maio humano. O inverno non o sentiches, vístelo maio, vístelo ben. Se non o viches, velo a Fidel. Aí ven o maio pola rúa Falcón. Aí ven o maio comendo pan e lacón. Eu pedinlle maio a un cabaleiro. Moita bandada galega está no noso corazón, ao ritmo da nosa canción. A nosa lingua materna está saindo pola beira, mentres que o castelán está tendo moitos fans. Actualmente un drama, nunca tenéis lo moito que te... No se oye. Uy, usted no pide ir. Todos os cursos camiñaron en desfile ata a Praza do Infermín. Durante o traxecto e no festexo tivemos a sorte de contar coa intervención da agrupación de lembranzas do Condado de Doniño. Logo dunha presentación da figura de Filgueira Valverde por parte dos compañeros de sexto, precedeuse a entrega de premios do equipo de normalización e dinaminación lingüística. Por unha banda, os premios ás mellores cabazas do Samaín. Natalia López. Jorge Paz. Ana Belizón. Claudia Serantes. Logo, o concurso de motivación á lectura, o mesmo lector. Fai entrega a súa titora, ademais de directora do centro. Alexia Saavedra. Angélica Piñeiro. Aquí hai máis premios porque se pelexaron ata a última hora aí con número de libros e non demos desfeito o empate. E por último, entregáronse os premios do concurso de fotografía. Hacía fresco.
Iara Cebral. Antía Santiago. A segunda parte foi a Festa dos Mallos, na que cada grupo presentou o seu mallo no medio da praza coa súa particular copia elaborada para a ocasión. E así concluía unha xornada chea de cor, letras e música. Temperaturas que suben e baixan, agora toca subir. Os xoves, as altas presións das Azores darán paso a un gaso na cálida con tres pesados. O venres será un día similar ao xoves, con bo tempo. E así continuará o fin de semana, ceos despesados e bo tempo. Isto foi todo por esta semana. Vémonos para que ven con máis noticias do Colexio Luís.